aínda que non se lles boten 83 anos, que tal, Rafael? Está ben. Como estás? Pois estou ben, dentro do que cabe, moi ben. Tuve un problema que partindo do brazo. Pero estás de maravilla. Pero arreglaron as rodillas E xa está. Mira unha cousa, Rafael, decía eu que tes un montón de historias na túa vida. Ti onde naceches? Eu nací en Lousame, no ayuntamiento de Lousame, en Noia. Ola, pegadinho a Noia. Eras veciño meu, que eu son de Noia. Boa terra, José. É boa terra, por certo. Sí. Agora caseime para Carnota. Ah, pero mira, ti fostes á escola. Eu fui á escola así hasta os 14 anos. Ainda tuveste sorte que fostes hasta os 14 anos. Sí, outros foron menos. Claro, por eso. Estudiastes moito na escola? Bueno, non era moi traballador. Non che gustaba moito estudiar na escola, non? Non. Que era o peor, os números ou as letras? Eran as letras. As letras non entraban nin con sangue, non entraban de ningún xeito. Mira, pero como moitos homes daquela idade, tuvestes que marchar a traballar pronto. Sí, marchei a traballar, fun para Noruega. Non, pero antes deso, cal foi o teu primeiro traballo, Rafael? O meu primeiro traballo? Pois foi con papá, que somos Nunha orquesta? Nunha orquesta. E de que traballabas na orquesta, Rafael? Cantante. Cantante de orquesta? Cantante e presentador. É presentador. Mira, escoita, showman, eu diría showboy, porque claro, era pequeniño. Sí, agora chaman de showmas. Naquela época chamaban de animadores. Animadores. Aí logo. E ti acordaste como presentaba a orquestra? Sí, señor. E como era? Pois, por exemplo, a miña orquestra era de Noia, de Tállara. De Tállara, ali pegadinho a Noia. Eu chegaba, era por la noite, claro, por las tardes. Buenas tardes, mis queridos amigos, muy buenas tardes. Ante ustedes la Orquesta España, que se llama, la Orquesta llamamos España, ante ustedes la Orquesta España les saludo muy atentamente y damos comienzo a nuestra actuación ofreciéndoles el inmortal pasodoble Islas Canarias. ¡Ole! ¡Ole! Estes eran os abandeños, pero xa me gustaría a min escoitar esta peza na versión da Orquestra España, Pois sí. Que recordos tes daquela orquestra, da túa época na orquestra? Recordo as cancións que tiñamos, porque... Pero logo despois, sí, foronse perdendo, sendo maior, que marchei para navegar. Xa. Pero algunhas teño ainda non. Pero a pesar da túa curta idade, tiñas pouquiños anos, dendo o palco ligábase ben, me parece, non? Como? Dendo o palco que se ligaba ben. Sí, bueno, non tiña mal ningún, non. ¡Home! Desde ali arriba tiñas mellores vistas, Rafael. Non tiña problema, non. Non tiñas problema. Era moi bons mundos. Pero como facías para ligar dende arriba, dendo o palco? Como facías para ligar dendo o palco? Para chegar desde o barco. No, claro, o barco imos despois. Tamén. Digo que para ligar dentro do palco, ti se estabas cantando, como facías para conquistar as mozas? Choscaba o ollo. E víanche desde abaixo as mozas? Algúns asaltaban a outros, non, que non era todo o trigo moído. Ai. Mira unha cousa, Rafael, e se tamén o pasabas ti cantando polas orquestas, porque non só cantaba dese Noia en Lousame, andabades por aí tocando. Andábamos. Por que tuvestes que deixar a orquesta? Porque marchei para Noruega. Non, pero antes non fostes a Mili. Tamén tuvestes que ir a Mili, non? Sí, fun a Mili, fun a Ferrol, botar 2 anos. E na Mili... Na Mili estuve co General Franco. Atención, Estuve en Ferrol co General Franco, facendo a miña 2 anos. Entón, ali, pois, fun ao cuartel, fixemos ali a instrucción no cuartel, e depois destinarme para o Canarias, para o barco máis grande que tiña a mercante... A Armada Española. A Armada Española. O Cruceiro Canarias. O Cruceiro Canarias, sí. E logo, depois do Cruceiro Canarias, botei ali 2 anos, cumprín, e marchei para Noruega. Pero é que quer ir a Noruega rapidísimo. Pero a mí me interesa antes, Rafael, unha cousa, porque ti dixestes, ali estuven en Ferrol, ás ordes do xeral Franco, pero tuvestes algunha conversa con el? Sí. Sí? É que acordaste de algo que che dixo? Sí, que puxo-me de cociñeiro. Puxo-che de cociñeiro? Sí, porque eu dixen que onde estaba, montaba guardias a eso. Claro. Ele meteu-me de cociñeiro.
Dixen, pero eu non sei facer nada, se non te preocupes. E levou-me asunto do jefe de cociña e dixo que non me preocupara, que había de aprender. E puxo-me a pelar patatas. Eso sabe todo Pero o mundo. pelastes... Todo o mundo paseino como Dios. Mi madriña, pero os dedos quedaríanche de pelar as patacas? Non. Non, que eran peladoras esas. Ah, bueno, polo menos era outro Non xeito. tuve problema. Mira, estamos vendo unha foto túa, Rafael, mira aí enfrente. Ese eras ti, non? Son Home, non me extraña que ligaras en riba dos palcos das orquestas porque eras un mozo ben feito, Había os peores, había os máis. Había os peores. Mira, ahora sí imos ao mar, porque marchastes para o mar. Vamos. Embarcastes nun petroleiro noruegués, xa non me sale a palabra. Noruegués. Como era? Chamábase o barco, chamábase o Colbior. Medía 480 toneladas, medía de largo, Mi madre, de Solora. Era un fenómeno. Sí. E íbamos de aquí de Europa, íbamos ao Golfo Pérsico. Carambas. Non íbamos polo canal de Suez, que non podíamos ir co barco, era moito mundo. Claro. E non podía entrar. Non atravesaba o canal. Sí, polo Cabo de Buena Esperanza. Dando volta. E o barco, pois, levaba a súa tripulación, levaba 7 mulleres. E ti de que traballabas no barco, Rafael? Eu era carpinteiro. Eras carpinteiro? Sí. Eras mecánico naval? Non, mecánico, No barco. No barco que facías? Facía traballo de mecánico. De mecánico, claro. Pero eu non teño nombramiento de mecánico. Escoita, non tes a titulación, pero é como se a tiveras, por que facías o traballo? Sí. Claro. Eu soldaba as tapas dos tanques cando rompían, eso. Todo eso facía. A veces non fai falta ter o papel, con saber facelo, daquela non se podía estudiar tanto. No, traballabas de abondo, a bordo do barco traballo non faltaba, pero Mira as fotos, pero non mira era as todo fotos, traballo, aí traballando. Ese era no barco, Rafael. Era. Parece unha taberna máis que no barco, eso, Ten máis pinta, parece, Depois como son carpinteiro, teño unha carpintería. Claro. Aí teño unha máquina cepilladora. Digo eu que traballaches de abondo, pero non foi todo o traballo, Que pasou nun descanso, nunhas vacacións que chegaches a casa e aí nunha festa, aí sí que pescaches ben, Aí arriaches ben o aparello. Aí chiscou o ollo, aí chiscou ben o ollo. A túa primeira moza. Bueno, moza en serio, digo eu. A túa muller, onde a coñeciches? A miña muller, pois, antes de entrar no barco noruego, tiño un amigo en Carnota, e vin coela a Carnota. E liei-me en Carnota ca muller. Aí fuches á festa. Que dixestes? Que te liastes ca muller en Carnota? Liei-me. Guieime, entendi liei-me, claro. Liaron os dous. Guieime. Exacto. Foi ao outro lado da ría, pasou de Noia á ría de Muros. Eso foi nunha festa. Isto foi nunha festa. E logo, despois, marchamos para navegar eu por o meu barco, por o Colbior, e o Ignacio, o meu amigo, o que vinha a Carnota co el, tamén por outro, ele marcou por un holandés. Pero ela tiña outro mozo. Tiña. Cando ti a coñeciches. Era primo. Primo de quen? Primo de quen? Teu? Era curma teu? Era primo dela, o mozo que tiña. Como iba a ser primo dela o mozo que tiña? Eran primos, pero tamén eran mozos. Sí. Iso soame máis a matrimonio de conveniencia que lle estaban preparando. Estaban preparados, sí, que querían a casar aí. Miña sogra, en Pasostea, quería casar con primo desos. Pero nesto chegaches ti e botaches abaixo os plans. Botei os plans abaixo por a seguinte razón que lle vou dicir. A ver, que fixestes? Que fixestes? Eu cheguei a Santiago, eu viña de Noruega, e cheguei a Santiago e comprei unha gabardina, unha terralenca, que ainda teño hoxe, que a conservo, non a poño, pero conservo ainda, teño ali nun... Era de calidad a gabardina? Vai, boa. Además, comprei un paraguas deses que se lle daba... Automático. Como era? Salía disparado paraguas. E ainda tes o paraguas tamén? Ainda tes o paraguas? Teño, paraguas teño. E os de hoxe que hai nos que tirar na papelera, e ele ainda Rafael. A mala gabardina, sí. Outro día volves co paraguas e ca gabardina. Non, conta. Vamos, entón eu fui para pedir a muller. Eu a pedir a muller,
claro, a filla, a muller, dixo a súa nai, Rafael, pois, vai-me pedir que se quer casar comigo e tal. Alabou com o meu paraguas, o meu aquel, uns zapatos tamén. Novos. Novos, brillaba a Dios aquel. De charol. Pero había lama e a lama jodíamos todo. Bueno, entonces resulta... Digo, bueno, mire, veñenlle pedirle a filla, dixo. No, bueno, penso que xa sabe o que veño, dixo eu. Dixo ela, toda chorosa. Sei, e non sei moita cousa. Ela parecía un pillo, sabe? Tiña unha pinta de pillo. Ti tiñas pinta de pillo, claro. Sei, mas non sei moita cousa. Pero cando che viu paraguas automático... A jabardina. Cando lle a jabardina... Tuve que decir que sí. É o casamento depois desfixo, sí. Pero non, antes de desfacerse, primeiro tuvo que facerse. Como foi o día da boda, Rafael? En 7 semanas armei o casamento. Armañastelo ti en 7 7 semanas. E que armastes? Gastei municións e todo, arranquei todo e caseime. Pero onde casastes? Tanta presa, ela que estaba xa embarazada ou que? Que va? Non tiña por qué. Non, Non tiña por qué, pero foi así, eu que sei. Era amor. Eu que sei. Mira, pero como foi a boda, Rafael? Eu quería marchar. Pero escoita, como foi a Eu boda? quería ir aos cartos. Pero antes de ir aos cartos, casastes por a iglesia ou non? Pola iglesia, Por a iglesia. Eu estou al carallo. Eu son legal, dime. Estamos grabando isto, xa non está grabando. No, é que non estamos grabando. Isto está salindo nas casas, está no vendo ahora mesmo, escoitando, Rafael. En directo. A boa hora che avisa, non, Rafael? A boa hora che avisa. Dígoche unha cousa, eu creo que tan simpático como eres, cada vez estamos tendo máis xente que nos está vendo na casa. Mira, Pois estará, casastes por a iglesia, eres legal, xa non lo estás contando, e despois acordaste que comestes o día da boda. Acórdame que era polo. Polo, da casa. Sí, non era mundos como hoxe que había animaladas de carne, nin... No, Era máis pobreza as comidas e claro. E comemos polo, a máis polo e arroz deso. Bueno, a cousa estaba... Chamaron e a comida fixose na casa. Chamaron unha muller que se dedicaba a facer... Claro. E a comida fixose na casa. E de lúa de mel? Non houve lúa. Non houve lúa de mel. Bueno, non imos preguntar pola noite de noivos, vale? Eso queda un pouco... A noite de que? Non que é capaz de contar, xa. Por eso digo... Non me costa traballo ningún. Non me costa... Agora xa estou a andar... No, pero... A mí, escoite, ahora xa estou a andar, di ele vai de corrido, non? Pero é que hai nenos na casa, é mellor que aprendan de outra forma, non lle imos contar nada, vale? Bueno, como queres ti. Si non contábamoslo, Volvemos ao mar, como Rafael. queiras ti. Mira, Volvemos ao mar. pero claro, ti casastes, pero logo tivestes que volver ao mar. Sí. E a muller quedou aquí. Eu como filla de un home que tamén estuvo no mar, sei o que é estar con un pai que está moitos meses fora da casa no mar. Pero como é para ti, para un home, estar embarcado lonxe da familia? Cando eu conhecín a filla, xa tiña 9 meses, xa andaba. Pero xa botabas de menos tamén a muller antes de ter a filla, non? Sí, pero a rapaza non me quería. Quixen a coller, a nena non me quixo o carallo. Porque non che conocía, Rafael. Non me conocía, eu chorei máis que a nena. Que duro é eso, Estar buscando os cartiños polo mar fora. Cartos que eu quería facer unha casa. E pon a Noruega, carallo, pagaban dólares aquelo. Canto che pagaban? En dólares? Sí. Ou en pesetas, como te acordes? Pois isto era en España ganaba 7.000 pesetas en España. Sí. E na Noruega eran das 8, 20 ou 20. Mi madre, claro. Entón, rapidamente fixeche la casa. En canto tempo fixeche la casa? Na casa? Sí. En canto tempo gañaches para casa? Un par de anos? Un par de anos, sí. Un par de anos. Sí, por aí? Sí. Home, tiñan que pagar ben porque o esforzo tamén era grande, non? Fixo unha casa moi Estar boa. lonxe da familia. Iso pasou a moitos mariñeiros, a moitos emigrantes. Carallo, eu pasei no mellor das jefes. Mira, pasaste las jordas porque estuvestes a punto de morrer no mar. 3 veces. Tres veces. Acordaste de algunha desas veces, Rafael? Eh? Acordaste de algunha desas veces? Non.
Do que che pasou? Non o quero recordar agora. Os non o recordamos, Rafael. Eu que sei que me puxe na popa do barco, de rodillas, cas máis levantadas, tirando hasta así o cebo, e pediña á Virgen do Carme que se non íbamos ao fondo, que ao chegar a terra, cando me desembarcara, que lle daba unha misa. E se fixe, desembarqueme cando dei a misa. Tuvo que ser moi duro eso, Mellor non recordalo, non pasa nada, Rafael. Aquilo debía ser importante. Cando estábamos todos na popa, á volta, de rodillas todos, o que máis e o que menos tiña a man levantada. Nese momento, aparte de facerlle esa ofreza á Virxe do Carme, que se che pasou pola cabeza, Rafael? Pois que se viu como quedaban os pequenos. Que xa tiña dous, tiña unha nena, mas xa tiña un neno. Claro, a Virxe do Carme... Mira, imos a facer... Que sería o morrereu, que sería dos rapaces, foi o que... Imos facer unha cousiña. Poñémolo o bastonciño aquí, paréceche, porque está tropezando no micrófono, e senón non escoita ben na casa, vale? Poñemos, perdón. Aí mismo, no, perdona. Aí está ben. Está. Aí está ben, sí. Eu estou pensando, pois, eso nesa situación, non? Que pola que pasaron tantos mariñeiros tamén, que se ven nun momento tan apurado que pensan que a vida acaba e sempre responden da mesma maneira. Eu pensaba nos meus fillos, na miña familia, na miña muller. Os mariñeiros somos moi liorteiros, estamos yo liorteiros. Facemos moitas, pero logo chega horas de realidade, así, é o corazón hablando. Home, claro. Claro, e aí está sempre a Virxe do Carme, Rafael. Eu teño a Virxe do Carme, teño a carceira, teño aquí, anda comigo todo. Eu levo comigo todo. Ela é a patroa, a protectora dos mariñeiros. É a nosa nai. Ti pasaches máis dun susto, non foi só ese, pasaches máis. E ao mellor por eso lle tes tanto medo ao mar, porque agora non vas nin á praia, non queres nin bañar. Non. Vou á praia, sí, pero non me desnudo para meterme unha agua. Pero non falta que te desnudes tampouco ali na playa. Non, quero playa. decir, que saca roupa para... É que, mira unha cousa, Rafael. Diga. Estaríamos contigo toda a tarde aquí falando, porque tes o que decía eu, para facer varias películas. Pero ti estás aquí tamén, eu se viñestes acompañado. Eu se tuvera todo canto teño rodado no aquel, eu non traballaba máis.